verdade é que estamos ante un paso moi importante, un dos elementos claves que teñen que definir esta década e a que ven, por suposto, vai a ser o AVE como elemento de referencia. E no día de onte despesáronse calquera dúbida que pudese haber sobre o interese real por parte das administracións de levar a cabo unha infraestructura de un enorme peso para a cidade. Estamos falando neste caso por parte tamén da Xunta de Galicia, onde se compromete con máis de 10 millóns de euros para poder levar a cabo esas primeiras actuacións que entendemos deberían de iniciarse xa este ano, dado os pasos que se están a seguir e con toda rapidez por parte de todas as administracións e tamén á espera de que despois a DIF dé ese seguinte paso no que é a construcción toda dela dentro integrada nun único proxecto do que é a parte xa adicada ao ferrocarril.